Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe temos con nós a Pedro Falcón, que é o tesoureiro da Asociación Breogán de O Piñeiriño en Vilagarcía. Bos días, Pedro, Hola, gracias que por tal? vir. Bos días. Bueno, o primeiro que che quería preguntar é que estuve rebuscando no vosso Instagram e vin que poñedes ali que somos o mellor barrio do mundo. Por que o Piñeiriño é o mellor barrio do mundo? Pois porque indiscutiblemente somos o mellor barrio do mundo. Sí, eso é unha coletilla que fomos empezando a colar dende que, bueno, retomamos a actividade da asociación no 2022 e foi calando, sí. Bueno, cada vez que a xente pois ven ao barrio e os grupos participan ou incluso os partidos políticos, pois xa todos entran nese xogo, non? De que é o mellor barrio do mundo. E contame un pouco como foi entón esa recuperación da asociación no 2022. Sí, bueno, isto é unha asociación que naceu no 86. Eu son do barrio prácticamente toda a vida, o sea, sí que me mudei nos 2000, pero tiven a sorte nos 90 de xa estar ali polos meus avós, que son do barrio de toda a vida. Entón, claro, notamos que faltaba algo, non? Digamos que nos anos 90 a asociación era moi activa. Nos, entre o 2000, a partir entre o 2000 e o 2020, pois foi baixando a súa actividade. Antonio máis eu, pois, Antonio o presidente, Antonio Garrido, pois, falando no bar, que é onde un poquinho pois, solemos reunirnos, pois quixemos retomar a actividade da asociación no ano 2022. Foi basicamente, era algo que tiñamos pendente de facer ata que por fin pois arrancamos, non? Sen máis. E foi moi complicado? Foi difícil poñervos outra vez en marcha? Non, falamos coa anterior dirección, que son xente maravillosa, en canto viron que había xente interesada, neste caso nós, en retomar a actividade, pois cederon as chaves, dixeronnos as 4 cousiñas que quedaban por facer no local e arrancamos a actividade. Creo recordar que foi no Nadal do 2022, empezamos facendo uns concertos solidarios cos veciños e grupos que actúan ali no Centro Cultural Breogán. Desde 2022, que é o máis positivo que notas de estar involucrado na asociación e se hai algo negativo tamén? Sí, máis que nada é algo positivo, non? O sea, notas que a xente no barrio é moi agradecida co que se fai. Non tes máis que pois abrir a chave do local e facer cousas para que, digamos, pois apareza unha veciña nova ou un veciño novo dándoche as gracias por basicamente abrir o local e facer cousas, etc. Non? Sí que é certo que cando nos embarcamos en algo é tamén porque nos apetece facelo, non entramos nesa dinámica de hai que facer pois eu que sei, algo en agosto porque hai que facelo. Pois non dá vida, non pasa absolutamente nada, facemos outras actividades e xa está. Así que entendo que a veciñanza está involúcrase nas actividades que vos propoñedes, participan e demais, non? Sí, e ademais, sí que é certo que o Piñeiriño é un núcleo urbano bastante importante na vila, non? Dende hai uns anos, cando os bares empezaron a activarse un poquinho máis, empezou a xerarse o efecto contrario que eu levaba vendo no barrio durante moitos anos, que non é que o barrio baixase ao pobo, é que o pobo xa subía ao barrio, non? De feito, agora temos unha nova frase que é que o Piñeiriño está pois a 3 cruces e un café, non? Como un guiño pequeno aí a un tema local turístico, non? Sí que é certo eso, non? Que últimamente notamos que hai bastante actividade no barrio, xa non só pola xente que vive no barrio, senón pola xente que vive en Vilagarcía, no centro de Vilagarcía, e sube ata o barrio. E que hai ali? Que facedes de interesante para que a cidade suba ata o Piñeiriño? Pois eu penso que o que facemos é que facemos cousas. Quero dicir, en verán notamos que faltan concertos, pois intentamos animar os locais e botarlles unha man para que organicen un concerto cada semana, non? Que notamos que falta unha actividade musical que se podería facer nun centro cultural, pois facémola, non? Quero dicir, non tes máis que facer cousas e comunicalas, que é algo que creo que é importante, non? Sí que notamos que as asociacións non están tan acostumadas a enviar unha nota de prensa cada vez que fan algo, sí? Non hai máis que facelo, comunicar, e a xente que está en toda a Vilagarcía, pois,
claro, nota que o mellor plan posible é no mellor barrio do mundo. E supoño que tamén redes sociais, porque estuve, xa digo, mirando vos Instagram, tedes un Instagram moi activo, facedes vídeos moi chulos, currádelo tamén nese sentido, un poquinho, non? Sí, sí que é certo que, claro, cando fixemos o Solifest este ano, claro, cando fas un festival solidario desas características, onde todo o mundo arrima o hombro gratuitamente, o sea, quero dicir, sen ánimo de lucro, por unha boa causa, pois notas que tes que intentar traballar da forma máis profesional posible, non? Por responsabilidade e por, bueno, evidentemente, pois por arrimar ti tamén o hombro nese aspecto. Activámonos bastante coas redes sociais a partires do festival. Iba a preguntar precisamente porque vides de celebrar a segunda edición do Solifest, incluso con Freddie Mercury, o Freddie Mercury Vilagarcía anunciando o mellor do mundo tamén. O mellor do mundo tamén. Contame un poquinho como foi esta edición, canto recaudastes, a quen o destinastes? Sí, a ver, o Solifest é algo que naceu o ano pasado, a partires de, digamos que a Asociación Amencer, que acostuma a facer actos anualmente para recaudar fondos para a súa causa, quería facer algo un pouco máis distinto ao que estaban acostumados a facer. Entón, no Café Bar a Perla, contactaron con nosco a través de Nadeida, tamén de Adriana, la boticaria, la Boti, digamos que xurdiu a posibilidade de facer unha pequena sesión vermú no barrio, non? Aproveitando que, bueno, que a asociación, pois, temos boa sintonía cos bares que hai ali, etc. E a rúa, pois, ao ser unha rúa peatonal, pois ten moitas posibilidades. E claro, o que ia ser unha pequena sesión vermú con 4 amigos digamos, do universo musical, cultural, etc., pois foixenos das mans o ano pasado. O ano pasado estivo moi ben. O que pasa é que este ano cuatriplicamos tanto o recaudado como, digamos, o efecto de... Efecto chamada, non? O efecto chamada, sí, foi tremendo, porque claro, o ano pasado, con unha sesión vermú moi interesante, foi unha sesión vermú que rematou ás 6 da tarde. Recaudamos, creo que 2.200 euros, máis ou menos. Este ano, claro, 4 veces máis de xente, máis tempo, xa empezamos, a cousa empezou ás 11:30 e rematou ás 9 da noite, non? 9 e algo, pero 9 da noite. Recaudamos casi 8.000 euros. Caramba. Sí? O sea, que foi algo maravilloso. Claro, eu estaba na parte do escenario, non? Digamos, coordinando o tema do escenario. Cada vez que mirabas ao público sempre había xente, durante 10 horas sempre había un montón de xente. Bueno, pois foi maravilloso, foi un día moi máxico. Claro, e xa estades traballando na edición do ano que ven? Sí, de feito estamos xa pensando en marcar día para empezar a traballar, digamos, sobre todo cos grupos. Queremos traer grupos pequenos, grupos grandes, grupos amigos, grupos menos amigos, pero que queremos evidentemente coñecer. Claro, eso implica que necesitas tempo para organizar ese tipo de cousas. Quería tamén falarche, pois, dunha cousa que fixestes que vos convertiu moi virais a nivel nacional, que foi o tema da árbore de Nadal máis pequena do mundo, era ou de España? Era do mundo. Claro, é que cando fomos noticia nacional foi cando era a árbore de Nadal máis pequena de España. Tamén foi no Café Bar a Perla. Todo xurde ali. Sí, normalmente todo xurde onde nos vemos ao rematar a xornada de traballo que nos bares, tanto no Café Bar a Perla, que digamos que é un punto de reunión moi habitual, como nos locais que hai no barrio, no Café Bar Nautilus, no María Leva, no Amor de Madre, os bares que normalmente participan coa asociación tamén. Nada, Marián García, que é a xefa do Café Bar a Perla, aparte é artesá. Entón, claro, foi unha especie de broma, reto, que acabou convertíndose nunha realidade viral moi simpática, moi simpática. O sea, eu, claro, de repente veste que tes que basicamente dedicar 2 tardes só a atender a medios de comunicación, e diste, aquí pasa algo raro, cando estás o día 24 de decembro, antes de sair a tomar os clásicos viños de mediodía, pois conectando con Jaime Cantizano, dis, ostra, algo foixenos un pouco das mans, non? Que pasa? Que ao ano seguinte, o sea, este ano, este Nadal, directamente, que teño un amigo que está traballando en Holanda,
E, bueno, pois, digamos que ofreceu a posibilidade de facer a árbore de Nadal máis pequena do mundo, non? Dende o seu laboratorio onde el traballa. E, bueno, esta vez, digamos que a árbore e o barrio, non? E Vilagarcía tamén, pois convertirse en algo viral xa a nivel mundial. O sea, saiu en medios holandeses, saiu en algún medio a nivel europeo, non lembro agora os países, non? Pero sí que saímos en... Tivo unha repercusión bastante interesante. Estamos traballando agora para que a árbore de Nadal sexa récord Guinness, quero dicir, é algo que se está coordinando co Concello de Vilagarcía, que tiveron a ben de, digamos, visitar a árbore e de botarnos unha man con ese no sentido de, digamos, os trámites, non? Os trámites, xusto. E sabese algo ou cando podería ser isto? Sabemos que está nelo, pero claro, é algo que é complicado, porque entre que miras como hai que facer, logo, evidentemente, temas de autoría, como deixalo reflexado, etc., pois é algo complicado. O que está claro é que a árbore de Nadal sí que está no mellor barrio do mundo, bueno, pois en Vilagarcía de Arousa. E como levastes a viralización? Como vivistes? Non sei se chega a dar un pouquiño de rabia, incluso, mira, facémonos virais por esta cousa e tamén facemos moitas outras. Sí, sí que non nos extrañou tanto porque, digamos que sí que creíamos que facendo algo distinto e sobre todo simpático, pois posiblemente sería a mellor forma digamos, de propulsar a asociación, o barrio, o que se fai na asociación, etc. Non? O sea, sabemos que se facemos o de sempre, do mesmo xeito que se fai sempre, evidentemente é unha noticia máis. Non? O sea, neso sí que o tiñamos claro, pero tamén había de reivindicación detrás desto que fixestes, non? Porque polo que lín partía un pouco de, bueno, que está descansos desta competición que hai todos os anos dos alcaldes de a ver quen ten a árbore máis grande, dixestes vos, pois nos vamos facer a máis pequena e ao mesmo tempo tamén reivindicar un pouco o papel da ciencia, non? Sí, xusto. O sea, o ano pasado, o sea, o ano da árbore de Nadal máis pequena de España, sí que foi precisamente, pois, eso, rirnos, sobre todo rirnos desa especie de guerra de a ver quen a ten máis grande, a árbore. Pero sí que o segundo ano foi algo moi bonito ver como Adrián, ao final Adrián é unha fuga de cerebro máis, non? Que padecemos neste país. E o vías, claro, sentado nos platós de radio en Madrid, porque puido chegar a vir esa semana, non? A semana que se presentou o tema en Nadal, pois achegouse ata España, tamén ata Santiago, aproveitou, e aproveitamos tamén, cando chamaban os medios para interesarse en facer unha entrevista, pois nós xa intentábamos pois que fora o propio autor e o propio científico o que fora ali, a parte de entrar na broma, sí que a falar de o que fan, non? Que é algo moi importante. Que é importante, o que fan realmente no seu día a día, non? Porque que cousas fai ali no... Eles están estudando como, a través de células nai, facer órganos humanos, non? E claro, é unha labor fundamental, o sea, é algo que é moi importante, non? Tamén a rabia é que precisamente teñan que irse ata Holanda a facer algo así, non? E non poidan atopar traballo aquí. Entón, reivindicar iso sí que foi o bonito, sabes? E o serio, sí que esta vez foi o serio un poquinho que fixemos este ano con este tema da árbore máis pequena do mundo. E que necesidades tedes como asociación, por unha banda, e por outra banda, que necesidades ten o Piñeiriño ahora mesmo? Pois, o máis, no que máis estamos centrando agora o asunto é en mellorar as, digamos, as aceras, non? Que hai na costa que sube, que conecta o barrio co pabellón municipal, non? Porque sí que é certo que non son nin aceras nin son nada, o sea, apenas chega ao medio metro. Unha reivindicación que teñen os pais, tanto que digamos que os pais dos alumnos do Piñeiriño, non? Do colexio, como os pais e os usuarios en xeral do pabellón, da xente que realiza actividades no pabellón municipal, nas instalacións deportivas, non? Eso é algo que sí que estamos intentando reivindicar, tamén que mellorar a accesibilidade do colexio, etc. Entón, no que poidamos apoiar, sí que é algo que estamos aí centrados en apoiar esa causa. E logo sí que é algo que pedimos
ao goberno municipal que melloras importantes no parque que temos no Piñeiriño, que leva xa uns 20 anos sen ter unha reforma relevante, non? Bueno, é algo que sí que é unha tarefa pendente e que parece que teñen todos a ben en realizar. E como asociación, tedes algunha petición, algunha solicitud, algunha necesidade? Non, é que ao final as necesidades veñen, segundo ti realizas a túa actividade, pois lembras que ao mellor falta isto ou falta aquilo outro, entón pois intentas no día a día pois cumplir ou completar esas necesidades, non? Cubrir esas necesidades. Pero así a bote pronto non, sabes, o sea, sí que podemos entrar nun debate amplio de que melloraríamos en Vilar García, digamos, o trato entre institucións e asociacións, etc. Pero o Piñeiriño en sí diría que non ten unhas necesidades concretas. E que melloraríades nas relacións entre as institucións e as asociacións? Sí, igual axilizar determinadas cuestións que teñen que ver con coordinar coordinarse un pouco mellor a hora de realizar as actividades e que neste caso as institucións, cando ti lle pides algo, pois que non teñas a mellor que cancelar prácticamente unha semana de traballo simplemente para ver que todo o que pediches está aprobado pois chega a bo porto, non? Sí que é certo que iso é algo que creo que é unha conta pendente, mellorar o funcionamento diario coas asociacións, entre, neste caso, institucións e asociacións. E xa para ir rematando, que proxectos futuros tedes a curto ou medio prazo? En que estades traballando? Bueno, a pequeno, o sea, que dicir, xa, agora en xuño, temos o San Xoán, que é un San Xoán espectacular. Porque como vai ser? Que ides facer? Aínda non podo dicir o que se vai facer. Sí que é certo que, como asociación, nós non organizamos o San Xoán, pero sí participamos, colaboramos coa Comisión de Festas. Nos botamos unha man en aspectos que teñen que ver coa comunicación, con determinadas tarefas, co asunto das camisetas. De feito, as camisetas, digamos que a idea que tivemos o ano pasado, que funcionou moi ben, e que volvimos a facer este ano, é que involucrar aos rapaces do colexio do Piñeiriño, en que fagan eles o deseño das camisetas. Fan unha especie de concurso, o gañador, pois, aparte de levarse, digamos, o deseño das camisetas do San Xoán, pois tamén o día da propia festa súbese ao palco diante desas miles de persoas, e, bueno, levase a súa pequena ovación, ou pequena gran ovación, non? E, bueno, é algo chulo, e nos encargámonos un pouco diso e tamén de axudar na distribución, etc. O sea, que non me podes contar nada do San Xoán, pero dixeches que vai ser unha cousa... Como sempre vai a ser moi grande, sabes? O sea, algo que implica valar toda a zona onde se fai a festa, sempre hai 2 escenarios grandes, hai moita xente, tamén unha festa que a igual que a asociación recuperouse, pois as festas do San Xoán, que son unhas festas que tiñan moitos anos no barrio, eran moi importantes, eu lembroas con moito cariño, pois hai uns anos pois empezaron retomaron esas festas, a acollida está sendo abrumadora, porque de feito o ano pasado eu sei de moita xente que estaba entre ir a Coruña, entre ir a Panxón ou ir ao Piñeiriño, que ao final era ese término medio, sabes, entre moitísima xente ou ninguén, non? Entón, bueno, pois ves ao mellor barrio do mundo e vas a pasar mellor que ali, seguro. Seguro que sí. Isto a curto prazo. A medio e longo prazo, algunha cousa? A medio e longo prazo, claro, sí que facemos actividades, bueno, estamos xa co Solifest do ano que ven, estamos a ver que imos a facer o Nadal que ven, sabes, porque claro, máis pequena árbore... Claro, máis pequena xa non se pode facer. Parece ser, por o que nos dixo Adrián, o científico, Adrián Jamardo, que sí, que se pode facer todavía máis pequena, pero xa non sabemos se ao mellor ten tanta gracia meternos aí, non? Entón, a ver que facemos, a ver que volta lle damos. Pero, bueno, que temos no barrio temos as Jarbosas do Piñeiriño, que fan a súa actividade, bueno, teñen unha actividade de pandiretas, non? De música tradicional, etc. Estamos a ver se eso medra e se consolida. Organizamos obradoiros de guitarra abertos a todo o mundo, música, a ver tamén se consolida, digamos, co paso do tempo.
temos actividades de yoga, temos... Quer dicir, estamos básicamente a ver que todas as actividades que se realizan no Centro Cultural se consolidan no tempo. E logo, se podemos a partir de aí medrar, non? Hai ideas que hai aí no aire, queremos facer un club de escoita, por exemplo, que como basicamente que a xente se reúna e tome un café, fale dun disco que lle gusta, dunha canción que lle gusta, etc. Non? É algo que está no aire, pero tamén nós ao final non nos dedicamos a isto, evidentemente, non? É algo que faz porque queres no teu tempo libre. A veces por traballo pois non tes ese tempo que quererías ter, non? Pero bueno, sí que queremos facer cousiñas, cousiñas tamén un pouco distintas ao que se soe facer ou ofrecer dende esas asociacións, digamos, veciñais, non? Digamos, esas actividades creemos que hai bastantes ofertas, non? Intentamos a veces pensar que non se fai para ofrecelo nós, no barrio, non? Pois ese club de escoita ten moi boa pita. Sí, que, a verdade é que sí. Oxalá que poidades facer. Eu adícome a iso, eu son músico e, claro, evidentemente gustame moito a idea. Pois moitísima sorte, Pedro, que vaya todo moi ben e moitísimas gracias por vir hoxe ata aquí a falar con nós. Gracias a vos. Gracias a vostedes tamén por estar aí e vémonos na próxima entrevista.